exposición San Cipriano o Mago, de oracións, ciprianillos e tesouros, fala de San Cipriano o Mago, o santo lendario do cristianismo, que era patrón tanto das artes máxicas como tamén para defenderse delas. A miña afición para xuntar todos os contidos desta exposición surdiu da miña afición pola cultura popular galega e as lendas que situaban a San Cipriano como un santo que se podía recorrer para atopar tesouros escondidos. Na exposición podedes ver por unha banda a faceta de San Cipriano como santo, que foi un santo do século III despois de Cristo, que foi martirizado xuntos a Santa Xustina, e aí tuvo un papel e ten un papel moi importante como de santo para defenderse de meigallos e de máis acechanzas do demo. Por outra banda, logo, tamén foi un santo moi popular como patrón das artes máxicas para recorrer a él os bruxos e feiticeiros para que les saliran ben os seus conxuros máxicos. A súa tradición de santo e tamén a de mago espallouse por todo o mundo, é moi popular na Igrexa Ortodoxa e tamén na Igrexa Cristiá. Con ela pasou a Hispanoamérica, onde logo se incorporou a tradición e os cultos afroamericanos, o candomblé, santería cubana, etc. Un papel moi importante de San Cipriano foi que se empregaba para desencantar tesouros. Entón, foi moi popular dentro do século XVIII e XIX o libro de San Cipriano, que traía a lista de tesouros do Reino de Galiza e Portugal e empregábase para desencantar tesouros escondidos. San Cipriano foi moi popular na Galiza e no noroeste da Península Ibérica porque circulou un libro impreso fundamentalmente, que era o libro de San Cipriano, que traía a forma de desencantar os tesouros que enterraran os mouros, o pobo mítico da Península. É unha lista de tesouros do Reino de Galiza e de Portugal que empregaba xente para localizar os tesouros e desenterralos. Isto foi unha práctica que levou a unha febre de búsqueda de tesouros, a vender libros de San Cipriano a precios de ouro, valga a redundancia, e tamén podemos falar de que a figura de San Cipriano espallouse en Hispanoamérica e ali incorporouse os cultos sincréticos afroamericanos, o candomblé, a santería cubana e mexicana, e foi un libro, o libro de San Cipriano, que se reelaborou e síguense editando en moreas de edicións. Aquí podese ver tamén unha localización da lista de 174 tesouros do Reino de Galiza, que son case todos localizados en Pontevedra e en Ourense. San Cipriano é especialmente importante porque se lle atribuiu un libro de maxia, un grimorio, que circulou dende o século XVIII, XIX, e despois en edicións impresas tanto por Galiza como por Portugal. Entón, axiña surdiron moi diferentes versións desta obra, que traía conxuros tanto de maxia como tamén de medicina popular, curanderismo e o citado desencanto de tesouros. De San Cipriano foi especialmente popular a súa oración de San Cipriano, que era válida para protegerse de maleficios e o mal de ollo. Existen versións impresas tanto en papel na Igrexa Católica como en rollos de coiro ou rolos de papel na Igrexa Ortodoxa grega. Entón aquí pódense ver exemplares etíopes e tamén armenios da oración.